Esta mañá presentábase a programación incluída no segundo ciclo sobre Vitoriano García Martí. As actividades arrancarán xa este venres, ás 7, cunha instalación conmemorativa na antiga casa do escritor, no Paseo dos Areos. Ese mesmo día, media hora antes, terá lugar tamén unha ofrenda floral no busto do autor, na praza que leva o seu nome, onde tamén se lle dará lectura a un texto seu vinculado coa vila pobrense. Poñemos en valor os restos da casa de Vitoriano, non? Cunha instalación conmemorativa de imaxes súas e citas que aluden a Vitoriano García Martí. Quero decir que isto que facemos, o facemos en colaboración con Gadisa. Logo se fará unha ofrenda floral aí ante o monumento que presida a praza que leva o seu nome, e nesta mesma xornada teremos tamén unha ruada polas prazas da nosa vila, pois para animar un pouco a vida social dentro de todas as limitacións que temos. Os actos terán continuidade xa o venres 27 cunha charla de Arantxa Fuentes, doutora en Teoría da Literatura e Literatura Comparada na Universidade de Santiago, que afondará na ideoloxía e activismo de García Martí, para continuar coa publicación dunha edición facsimilar da súa obra Don Severo Carballo, del Alma Gallega, do ano 1917. Pues vamos a hacer esa reedición dese libro, logo de 100 anos de ser publicado, por o interés que ten de que don Vitoriano García Martí centra este libro na Pobra do Carmiñal da súa época, e os persoeiros que cita, ainda sendo personajes de ficción, todos os identificamos. Son os vellos fomentadores cataláns, son os vellos pescadores do barrio da Covecha ou do centro da localidade, son as vellas señoras do Pazo, e son persoeiros e son escenarios que identificará perfectamente o público. Dei que tuvera o seu interés. Dende o Concello destacaron a realización deste ciclo, que chega este ano á súa segunda edición, que o que busca non é máis que dar a coñecer a figura e obra dun autor de gran importancia para o municipio. Para a realización deste ciclo, o Concello conta ademais coa colaboración da Universidade de Santiago, Gadis e a Deputación da Coruña.